Hoxe entraron en vigor os primeiros cambios na feira ambulante de Vilagarcía. Segundo acordado na Mesa Local do Comercio, nesta xornada xa non se puideron ver postos na rúa Arcebispo Lago. O acordo foi necesario por mor das obras de humanización que se están a executar en Conde Vallellano, aínda que a intención é que este espazo peonil quede libre na futura reordenación do mercado. Que tal, saúdos? A partir do 1 de abril os postos vanse reubicar na zona do Castro. Vémolo dentro duns minutos, antes titulares. O Consorcio Provincial contra Incendios da Coruña aprobou o convenio colectivo e a nova RPT do servizo con melloras laborais pros bombeiros. O acordo recolle melloras salariais de máis de 8 euros anuais por bombeiro. Tamén o aumento do persoal en 80 traballadores que se sumarán aos máis de 170 que hai nos 10 parques comarcais da provincia. A Consellería do Mar e as confrarías ultiman os detalles pro plan de explotación do polvo. A proposta da Administración contempla unha parada biolóxica en abril, seguida dunha veda de 2 meses. Entre o sector hai división de opinións. A Deputación de Pontevedra destinará máis de 100.000 euros para mellorar a pista deportiva do pabillón de Cuntis. Así o anunciou hoxe o deputado Ricardo Martínez nunha visita realizada a esas instalacións. A actuación financiarase con fondos do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas do organismo provincial. Hoxe nas Novas tamén visitaremos a Illa de Arousa a través dos sentidos. Porque esta mañá un grupo de invidentes participou nunha experiencia que lle permitiu descubrir a conserveira de Godai. Mediante o tacto ou o oído conseguiron mergullarse no patrimonio e na historia do municipio insular. O encargado de guiar este percorrido a través dos sentidos foi o alumnado de turismo do Carlos Oroza de Pontevedra. E o Conservatorio de Ribeira acollerá neste terceiro trimestre un amplo programa de actividades formativas e tamén concertos. Ademais dos cursos preparatorios para as probas de acceso, destacan os últimos 3 encontros da Aula Galega de Saxofón. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Un día máis comezamos as novas falando de Altri. O conselleiro do Mar evita pronunciarse sobre a masiva movilización deste pasado sábado na Pobra, onde por mar participaron unhas 600 embarcacións. A preguntas de Canal Rías Baixas sobre se entendía a preocupación do sector do mar da Ría de Arousa, Luís Villares limitouse a contestar que a él o que lle preocupa nesta ría é unha vertedura na Ribeiriña, na Pobra, no mesmo municipio onde se celebraba esa manifestación. Esa contaminación a día de hoxe está afectando a 3 bancos marisqueiros da Pobra do Caramiñal. Por lo tanto, iso que a mí me preocupa, que en estes momentos, ese día que se había esa manifestación, eran conocedores tanto o Concello como a Delegación de Costas de que había que hai esa contaminación que está afectando a uns bancos marisqueiros da nosa ría, desa ría. Esa é a miña preocupación nestes momentos. Viámoslo en titulares. A Consellería do Mar e as confrarías ultiman os detalles pro plan de explotación do polvo. A proposta da Administración contempla unha parada biolóxica en abril, seguida dunha veda de 2 meses. Entre o sector hai división de opinións. Comer polvo galego fresco nos próximos meses antóllase complicado, polo que os amantes do cefalópodo terán que buscar outras alternativas, como é o caso do conxelado, para poder satisfacer as súas apetencias gastronómicas. A Consellería do Mar trasladou ao sector a proposta de establecer unha parada biolóxica en abril e unha veda en toda a comunidade durante 2 meses, maio e xuño. O obxectivo destas medidas técnicas é axustar a xestión pesqueira ao ciclo de vida da especie, de cara a protexer a súa reprodución e contribuir así a unha explotación máis sustentable. Ahora mismo, ainda ao día de hoxe, o que temos é un pequeno borrador. Ainda están agora acabando de resolver moitas dúdas que tiñamos. E te digo, nós temos á tarde unha reunión aquí ás 7 da tarde na nosa cofradía, pero, bueno, de Santiago están intentando arreglar problemas que van surgindo, que van causando efecto que non contábamos con eles, e claro, a preocupación é esa. Sabemos que o día 31 é o último día, polo que nos manda no borrador, e non sabemos como sacarnos desas dúdas nin como facer. Se cadra non é conveniente facer primeira parada biológica, facer primeira veda, despois a parada biológica, hasta arreglar os temas.
Sen embargo, dende as confrarías afrontan con preocupación o feito de ter que asumir 3 meses sen actividade, posto que moitos mariñeiros quedarían excluídos das axudas ou non cumprir cos requisitos. Ora, na parada biológica hai moitos requisitos que cumplir para que, non é normal que temos unha pesquería 3 meses parada, pois o que mínimo que ese mes pois que se poda cobrar, non? Pero, hai moitas circunstancias que polos fondos FEMPA moitos van a quedar sin cobrar, só sabíamos en principio, e a Consellería só sabe que, claro, o que temos é que minimizar esa clases de multas que hai para que podan cobrar e todo, non? Aínda así son conscientes da necesidade de tomar medidas para recuperar a pescaría despois dos malos resultados da actual campaña. Esta campaña foi mala, a verdade que foi mala. Empezamos un pouco ben, despois decaeu outra vez baixo outra vez, e agora empezase a pescar un pouquinho máis outra vez, non? O que si vemos é que estamos vendo que hai bastante pulpo pequeno. Sabemos que depois un pulpo despois de medio quilo, cada 20 días carrese 1 quilo, e temos esperanza de que se vaya recuperando, non? Pasa que, claro, a verdade que son tempos que levamos tamén moito tempo sin traballar afora pola costa, pola cousa do inverno e dos malos tempos, e que non descanso se dou. Pasa que vemos que o pulpo algo non damos ca clave. Unha vez entre en vigor o plan, quedará expresamente prohibida a captura desta especie por medio de calquera arte en augas nas que Galicia ten competencias en marisqueo, xa sexan interiores ou exteriores. A medida tamén afectará á pesca recreativa. E o Consorcio Provincial contra Incendios da Coruña aprobou o convenio colectivo e a nova RPT do servizo con melloras laborais para os bombeiros. O acordo recolle melloras salariais de máis de 8 euros anuais por bombeiro, ademais do incremento do persoal en 80 traballadores máis, que se sumarán aos 174 que hai nestes momentos nos 10 parques comarcais da provincia. Despois de meses de negociacións e mesmo cunha folga de por medio, os bombeiros pertencentes ao Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña, entre os que se atopan os parques de Boiro e Ribeira, xa teñen novo convenio. Esta mañá, na reunión do Consorcio, integrado pola Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, aprobábase por unanimidade o acordo, que significará un convenio colectivo para o persoal operativo dos parques, así como a modificación da relación de postos de traballo, que define as funcións específicas de todos os postos e o novo organigrama. O acordo aprobado hoxe entrará en funcionamento o día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da provincia. No documento recóllense melloras salariais en todas as categorías profesionais, de máis de 8.000 euros anuais por bombeiro, así como un incremento dos efectivos dos parques comarcais en preto de 80 prazas, que se sumarán ás 174 xa existentes actualmente nos parques de toda a provincia. Pois acabamos de aprobar por unanimidade dous documentos que son moi importantes e que veñen a mellorar a calidade de vida dos bombeiros e bombeiras da nosa provincia. Por unha parte, unha nova relación de postos de traballo que o que fai é, basicamente, subirlles as retribucións. Un bombeiro pasa a cobrar preto de 8.000 euros máis ao ano, ademais supón un aumento de plantilla de preto de 80 efectivos máis na provincia. E, por outra parte, aprobamos o convenio colectivo que regula as relacións laborais entre a Administración, que é o propio consorcio formado por Xunta e Deputación, e o propio Corpo de Bombeiros. Por lo tanto, é un momento moi importante que se suma a feitos que pasaron un pouco desapercibidos e que todavía son máis importantes, se cabe. Estos bombeiros formaban parte de empresas privadas hai poucos anos, non? Pasaron a ser personal público de forma interina e agora son fixos da Administración Pública sin ter que pasar ningún examen. Un acordo que supón melloras sociais, melloras económicas e poñer en valor a colaboración entre Xunta e Deputación Provincial de Coruña e ademais trasladar aos cidadáns desta provincia que son a provincia probablemente de España con maior número de servicios profesionais de emerxencia froito do esforzo das dúas administracións, Deputación Provincial de Coruña e Xunta de Galicia. E os bombeiros de Pontevedra incorporan unha nova ferramenta para o control e extinción de incendios. Trátase dun robot teledirixido que, conectado ao depósito do camión, expulsa auga en diferentes formatos de chorro, permitindo chegar a puntos máis complicados dos lumes sen poñer en perigo os bombeiros. Actualmente só contan con este servizo en España o Parque de Bilbao e a empresa Michelin. O Concello de Pontevedra investiu nel 18.000 euros.
Este robot teledirixido é a última incorporación ao Parque de Bombeiros de Pontevedra, de fabricación francesa, chega para apoiar os efectivos no control e extinción de incendios, garantindo a súa seguridade. E mellorar tamén non só a eficiencia a hora de desenvolver os diferentes operativos, senón tamén a seguridade dos seus traballadores, porque con este robot pois poderemos entrar en circunstancias que unha persoa, un bombeiro, non podería facelo, pois por temperaturas altas, en incendios especialmente complicados, en situacións que non se ve, non sabemos se pode colapsar unha estrutura ou haber calquera obstáculo que supoña perigo para a vida dos bombeiros ou incluso nos que é imposible entrar. Cunha autonomía de 16 horas pode subir pendentes de ata 45 graus e a cada unha distancia de 200 metros. Conéctase ao camión de bombeiros e expulsa a auga en diferentes formatos de chorro, permitindo chegar aos puntos máis complicados dos lumes. Es un juguete, exactamente como un juguete, muy fácil de utilizar, muy sencillo. Puede aguantar temperaturas muy altas porque está protegido con los aspersores. Así que incluso si está en un parking, por ejemplo, y que van 500 grados, como sigue agua en el robot siempre, pues estará siempre protegido contra el calor. El único peligro es que si el agua se para, entonces el robot estará muerto, por seguro, porque no aguanta más de 70 grados la electrónica. Esta nova ferramenta permitirá aos bombeiros pontevedreses afrontar con máis garantías a extinción de incendios en circunstancias especialmente complicadas, como foi o lume da antiga Pontesa. Sería unha ferramenta moi útil para ese tipo de casos, sobre todo a nivel industrial, cando hai que tirar moita cantidad de auga e non é preciso arriscar os medios humanos, digamos. Temos unha aproximación e pode ser traballar directamente sobre un sitio, estar traballando de forma estática ou dinámica, depende un pouco o que queramos utilizar, sen ter que estar, digamos, a pé de obra, sen ter que arriscar a vidas dos operarios. Actualmente en España só contan con el no Parque de Bombeiros de Bilbao e na empresa Michelin, pero en Francia é máis que coñecido. Empregouse en París na extinción do lume que no 2019 arrasou a Catedral de Notre Dame. Lo importante es pensar que este robot no reemplaza nunca el bombero. La idea es que asegura su seguridad. En caso de derrumbamiento, de explosión, etcétera, estamos seguros que el bombero no tomará ningún riesgo. En Francia lo van utilizando desde más de un año. Al principio no querían utilizarlo porque decían, bueno, nosotros sabemos trabajar sin robot, pero ahora, después de un año, nunca quieren ir a un incendio sin el robot. O robot vai equipado con focos e con cámaras. Ademais, existe a posibilidade de incorporarlle cámaras térmicas para analizar os puntos de calor. O Concello destinou 18.000 euros a súa compra. Pois imos cun suceso, damoslle conta dun novo incendio dun colector do lixo na Pobra do Caramiñal. Os bombeiros do Parque de Ribeira recibían un aviso de madrugada preto das 6 da mañá alertando dun lume na céntrica rúa Castelao. Ao chegar ao lugar comprobaron que se trataba dun contedor de residuos sólidos urbanos que estaba ardendo parcialmente. A rápida intervención dos bombeiros na extinción das lapas evitou que outros 5 colectores resultaran afectados. Tamén contribuiu a colaboración veciñal, posto que 2 persoas que se atopaban na zona trataron de sufocar o lume con auga dunha fonte antes da chegada dos efectivos de emerxencia. Tras rematar a extinción, aseguraron a zona en colaboración cunha patrulla da Garda Civil de Boiro. Hoxe entraron en vigor os primeiros cambios na feira ambulante de Vilagarcía. Segundo acordado na Mesa Local do Comercio, nesta xornada xa non se puideron ver postos na rúa Arcebispo Lago. O acordo foi necesario por mor das obras de humanización que se están a executar en Conde Vallellano, aínda que a intención é que este espazo peonil quede libre na futura reordenación do mercadillo. A partir do 1 de abril, os postos vanse reubicar na zona do Castro. Non houbo incidencias na primeira xornada de cambios da feira ambulante de Vilagarcía. Segundo o acordado na Mesa Local de Comercio, hoxe os vendedores deixaron libre a rúa Arcebispo Lago. A parte das reunións na Mesa Local de Comercio, que houbo 2, como sabedes, nos últimos 15 días, pois eu personalmente estas 2 semanas tuve máis de 6 encontros con distintos colectivos de ambulantes no propio Concello de Vilagarcía, vendo as súas sensibilidades. Dende hoxe Arcebispo Lago, o que é a bocacalle que dá a Praza de Abastos, que era a que a través do
das obras de Conde Vallellano non había que liberar, xa se liberou. Será a partir do vindeiro martes 1 de abril cando se aplique outro dos cambios, a reubicación dos postos na zona do Castro, na praza Martín Gómez Abal. Durante anos este foi o espazo que acolleu a Feira Vilagarcía, de aí que os vendedores aceptaran o traslado. Ademais, ven como punto positivo volver concentrar a oferta. Tamén eles nos aportaron nese senso que estarían contentos de que se agrupase todo en torno a Dr. Carús e a Avenida da Mariña ao volver ao Castro. Bueno, nesa primeira liña estamos traballando. Dende o Concello destacan o bo entendemento e a vontade de chegar a acordos entre as diferentes partes, algo que tamén apuntan dende a Asociación de Comerciantes Zona Aberta. As líneas xerais estábamos de acordo en todo, o tema do Castro, en tema que hai que reubicar, o sea, quero dicir, en líneas xerais estábamos de acordo, polo tanto estamos contentos ca iniciativa que se está levando a cabo. En canto ao posible traslado a explanada posterior á Praza da Verdura, esta segue a ser a opción preferida polo Goberno e pola Mesa Local do Comercio, pero a medida non se poderá tomar ata que se rematen as obras do tanque de tormentas que realiza Augas de Galicia, programadas para o mes de xuño. E o comercio local de Vilagarcía bótase á rúa. Este sábado, Zona Aberta vai reunir durante todo o día na Praza de Galicia os mellores produtos dunha trintena de establecementos do máis variado. Este ano inclúese por primeira vez unha oferta do sector da alimentación. Dende o colectivo de comerciantes e hostaleiros explican que esta iniciativa sirve para darlle visibilidade a todos os negocios, en especial a aqueles que están algo máis afastados do centro ou en rúas que non son peonís e polas que transcorre menos xente. O tempo obrigou a aprazalo, pero as expectativas son moi boas. Falamos do Mercar na Rúa, unha iniciativa de Zona Aberta que vai ter lugar este sábado e que encherá a Praza de Galicia de Vilagarcía cos mellores produtos dunha trintena de establecementos. É unha actividade que queremos fomentar a cercanía dos nosos establecementos co cliente. Sobre todo queremos resaltar a calidade do noso produto nos nosos establecementos e atraer xente dunha maneira diferente a que ven cercana ao noso comercio. Por qué? Porque queremos facer un día de fidelización, ¿no? Entre os establecementos que van participar por primeira vez tamén do sector da alimentación. 30 establecementos de todo tipo de sectores, desde textil, calzado, para farmacia, decoración, e sobre todo tamén quero destacar que este ano tamén van a participar sector tamén da alimentación, que é unha cousa que, bueno, que habitualmente non se añadían aos nosos establecementos, pero este ano pois sí queren participar nela. Un xeito, explican dende Zona Aberta, de situar no centro do mapa establecementos que ás veces non gozan de tanta visibilidade por estar máis afastados ou en rúas que non convidan o paseo dos peóns. Algúns dos nosos establecementos non están situados en rúas peonís, o que fan que a xente pois circule menos por diante deles, e incluso porque ás veces non temos o suficiente escaparate para presentar o noso produto pois de maneira máis próxima ao noso cliente. O Concello de Vilagarcía colabora con esta proposta. A previsión é de que creo que o cambio está moi ben escollido, porque a previsión é de moi bo tempo. Vilagarcía vai se convertir o sábado nunha gran tenda ao aire libre. E para facer as compras máis cómodas para os maiores, para a rapazada haberá un obradoiro pola mañá e outro pola tarde. Ademais, con cada ticket de compra, a clientela poderá participar na ruleta de premios de Zona Aberta. E houbo melloras nos últimos meses na Praza de Abastos de Dena, en Meaño. Esta mañá estivo ali o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, para ver o resultado deses traballos, porque foron acometidos con fondos do GALP, o Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Pontevedra. En concreto, investíronse 66.000 euros para a mellora do sistema de climatización e ventilación, que era unha bella reivindicación das praceiras e tamén da clientela. Tamén se mellorou a instalación eléctrica e o pavimento da praza. Todo isto explicaron esta mañá para poñer en valor un importante espazo para o pequeno comercio do Concello de Meaño, que ademais funciona como un punto de encontro para moitos veciños e veciñas. A finalidade ou obxecto desta financiación é instalar aire acondicionado, un sistema de climatización e ventilación, e tamén o que é acondicionar o suelo, unha inversión de 66.000 euros, e son inversións que desde as entidades, organismos máis pequenos como o Concello de Meaño, necesitamos de outras administracións públicas para levar a cabo certos
certas inversións. Un proxecto que, como ben comentou o alcalde, pois foi proposto polo propio Concello e que foi financiado, en este caso, polo GAL, entre fondos europeos e tamén financiación autonómica. Os GAL que persiguen precisamente elevar adiante estes proxectos e axudar, claro que sí, axudar en este caso a proxectos que ademais teñan que ver co sector marítimo pesqueiro, como é o caso. O Conservatorio de Ribeira acollerá neste terceiro trimestre un amplo programa de actividades formativas e tamén concertos. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Imos ata Pontevedra porque a iniciativa privada continúa amosando o seu interese para construir na cidade. A Comisión de Urbanismo do Concello abordou hoxe unha solicitude de licenza para demoler un antigo taller na Avenida do Uruguai e liberar unha parcela para levantar ali un novo edificio de vivendas. Así as cousas, o goberno local paralizou o trámite e pide á Xunta que se pronuncie, xa que a construción linda cun antigo almacén de gran que podería ter certo grau de protección por parte de patrimonio. O Concello de Pontevedra frea de xeito provisional a demolición da nave dun antigo taller na Avenida de Uruguai. O goberno local está pendente de patrimonio da Xunta, que ten que pronunciarse sobre o grau de protección dun alfolí anexo, un antigo almacén de sal. Recentemente foi preciso realizar obras de emerxencia para evitar a caída de cascallos á rúa. E non podemos autorizar o derrube do taller mentras non saibamos se Cultura autoriza, porque sospeitamos que a parede lindeira é a mesma. Entón, no derrubamento do taller, se concedemos licenza, pode que acaben derrubando parte do alfolí e para evitar que isto aconteza sin que Patrimonio nos diga que efectivamente se pode derrubar, primeiro decimos, paramos as dúas actuacións, consultamos. Este alfolí non figura no catálogo de elementos a protexer na cidade de Pontevedra, elaborado por Patrimonio, pero o Concello quere confirmalo. Na parcela que ocupan tanto o antigo almacén como a nave industrial, existe unha solicitude da Sareb para construir un edificio. Para o alfolí e máis para onde se vai a derrubar, o sea, para o referido número 2, hai, e aí entra en xogo o terceiro expediente, unha solicitude de construción dun edificio de vivendas. E no caso de que nos diga, tedes que protexelo, pois haberá que entrar polo miúdo e ver se se pode derrubar ou non o taller da ITV, e no caso de que non haxa que protexelo, polo tanto xa se concedería automáticamente o derrubo do taller e, cando sea o momento, a construción do edificio. Doutra banda, o Concello deu luz verde ao proxecto de parcelamento dunha superficie de 2.900 metros cadrados situada fronte ao antigo Ximnasio Budo, entre a Avenida de Vigo e a Rúa da Estación. O importante disto é que se desbloquea por fin esta mazá, que se pode xa iniciar os trámites para a construción e que nos vai a permitir de cara a futuro os promotores o poñen en marcha alrededor de 115 vivendas novas para a cidade que de seguro virán moi ben a sumar nesta necesidade que hai de vivenda en toda a cidade. Dividirase en 5 parcelas, 3 con posibilidade de construir edificios de baixo 5 plantas e baixo cuberta. Nas outras 2 poderían levantarse inmobles de 4 alturas, aínda que sería necesario incorporar os terreos adxacentes. Tamén se poderán abrir 3 viais. A Deputación de Pontevedra destinará máis de 100.000 euros para mellorar a pista deportiva do pabillón de Cuntis. Así anunciou hoxe o deputado Ricardo Martínez nunha visita a esas instalacións. A actuación vaise financiar con fondos do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Vai ser aprobado este venres. Na segunda fase se vai a renovar toda a pista polideportiva deste pabillón con unha inversión importante de 105.000 euros e tamén se realizou unha pequena inversión que viña do Plan Concellos ou Plan máis Provincia agora, que foi a renovación dos canaróns exteriores do pabillón municipal de deportes. Que é unha renovación da pista do parqueto do pabellón e eso, bueno, é unha clara aposta da Diputación que estamos facendo por o deporte, fomentar o deporte na comarca e axudar os concellos a que poidan manter as instalacións deportivas como en rigor para que toda a veciñanza disfrute delas.
A actuación consistirá na mellora da amortiguación para reducir o impacto nas articulacións dos deportistas e mellorar as condicións de xogo. Tamén se conseguirá unha superficie que esvara menos e totalmente plana para maior comodidade e rendemento. Ademais, haberá maior claridade na sinalización das liñas de xogo, unha mellor estética e reduciránse os niveis de ruido, xa que a pista absorberá máis o son para crear un ambiente moito máis agradable. O abeiro deste plan extraordinario de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, Cuntis recibirá este ano un 160% máis de recursos que na edición anterior. Recordemos que se vai beneficiar de 40.000 euros para a mellora da accesibilidade deste mesmo pabillón. Saiban tamén que a Asociación de Empresarios de Ribeira continúa a traballar no deseño da que será a 6ª edición da Feira do Automóbil Híbrido e Eléctrico que se vai celebrar no mes de xuño. Neste sentido, representantes da entidade mantiveron unha xuntanza coa conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, quen lle trasladou o apoio da Xunta a este evento polo valor que aporta o municipio. Lorenzana trasladoulles tamén aos membros da patronal ribeirense a importancia da mobilidade eficiente e sostible. Segundo ela, un dos 7 eixos da Axencia Enerxética de Galicia 2030, con accións que buscan fomentar o uso de fontes de enerxía renovables no transporte e o fomento de vehículos eléctricos. A Pobra repetirá por 6º ano consecutivo a campaña de compostaxe. A iniciativa levarase a cabo da man de Sogama coa fin de seguir promovendo a compostaxe no municipio. A Pobra volverá a poñer en marcha un ano máis e xa van 6 anualidades unha campaña de compostaxe doméstica nas que se levan xa entregados uns 217 composteiros. Nesta ocasión o Concello volverá a ir da man de Sogama, fomentando así a compostaxe doméstica, principalmente nas zonas do rural. Son un total de 217 composteiros instalados na zona evidentemente maioritariamente rural do Concello, porque é onde hai espacio para poder colocalos. Os que temos no casco urbano son de compostaxe comunitaria e que non deixa de ser un beneficio medioambiental importante para o noso Concello, unha promoción dunha práctica de respeto da natureza, cuidando dos residuos orgánicos que se producen nas vivendas e que ao final tamén ten un beneficio económico que reduce as toneladas que temos que enviar a Sogama, polas cales o Concello paga e que ao final é un beneficio económico tamén para o Concello permita reinvestir en calquera outra actividade que pode ser oportuna. Dende o Concello animan a veciñanza a participar nesta experiencia totalmente de balde. Os interesados só teñen que facer a súa solicitude no Concello, onde se lles proporcionará información do que teñen que facer. O que se lle pide aos participantes é, por un lado, facer unha solicitude por escrito, por registro, aquí no propio Concello, con uns datos moi básicos, ter unha superficie mínima de 25 metros cuadrados de terreo, pense a xardín, horta, que na maioría dos casos cúmplese sobradamente, e despois unha cousa moi importante que se fai o seguimento, entonces os veciños deben permitir o seguimento de 2 visitas. Esta práctica da compostaxe, dende a súa posta en marcha no ano 2019, permitiulle ao Concello poder reducir notablemente os residuos tratados que non van a Sogama, polos que se paga, ademais da correspondente diminución do volume de emisións de CO2 á atmosfera. Foron casi 9 toneladas de residuos orgánicos que non van a Sogama, con un compost producido de casi 2,5 toneladas e unha reducción de emisións de casi tamén 2,5 toneladas que non se emite CO2 á atmosfera. Bueno, pois seguimos na Pobra. Ali a Concellería de Servizos Sociais e o Centro Sociocomunitario volven poñer en marcha o programa de envellecemento activo. Ofertaránse os cursos de musicoterapia e de estimulación cognitiva, divididos en 2 semestres.
Como cada ano, o Centro Sociocomunitario da Pobra acollerá os cursos enmarcados no programa de envellecemento activo. Comezarán o 4 de abril e dividiránse en 2 semestres, nos que se impartirán os talleres de memoria a cargo de Cruz Vermella e os cursos de musicoterapia. É un programa moi completo, é un programa que vai empezar as actividades en abril, se divide en 2 partes, unha vai de abril a maio, as tardes dos venres, e outro xa se retoma despois de outubro a novembro, envellecemento activo, e ata decembro o que é musicoterapia. O Concello, o importe son casi 6.000 euros, orzamento que dende a Concellaría de Servicios Sociais pois adicamos a este programa. O obxectivo deste programa é previr o illamento social das persoas maiores, co fin de retrasar o máximo posible o seu deterioro físico e, sobre todo, cognitivo. Un programa de envellecemento activo trata, sobre todo, de retrasar ou evitar o deterioro físico, pero, sobre todo, cognitivo. E tamén estas situacións de soidade, e máis que de soidade, de illamento social. Non? Que podan vir a este tipo de programa, relacionarse con outras persoas e, sobre todo, o que nos comentan os usuarios e as usuarias deste tipo de programas. Cando veñen, cando marchan, din, levamos a batería cargada xa para toda a semana. Os interesados xa se poden inscribir no propio Centro Sociocomunitario. O pasado ano o programa contou con máis de 50 participantes e non descartan ter que incrementar o número de prazas nesta edición ante o gran interese que espertan estas actividades. E da Pobra a Ribeira, o Conservatorio de Música acollerá neste terceiro trimestre un amplo programa de actividades formativas e tamén concertos. Ademais dos cursos preparatorios para as probas de acceso, destacan os últimos 3 encontros da Aula Galega de Saxofón. Xa está aberto o prazo para inscribirse nos obradoiros preparatorios para as probas de acceso ao grao elemental do Conservatorio Enrique Paisal de Ribeira. Desenvolveránse en 3 grupos, os luns e xoves en diferentes horarios. Ademais de abordar os conceptos básicos a exame como o ritmo ou o ton, os alumnos terán ocasión de familiarizarse cos distintos instrumentos. Están distribuídos de forma que durante 30 minutos vais ver os conceptos que se examinan nas probas de acceso, como é a altura dos sonidos, a duración dos sonidos, o que tamén xogo de ritmos para ver a psicomotricidade do alumnado. E despois, nos últimos 15 minutos, vai pasar distinto profesorado do conservatorio e tamén alumnado a enseñarlle os distintos instrumentos para que eles teñan contacto con eles, os proben e tamén entendan como é o seu funcionamento e como é a técnica de tocar tamén cada un deles para que se decidan e pasen a estudiar unha destas especialidades no conservatorio. Admitirase un máximo de 15 alumnos por grupo e as prazas adxudicaránse por orde de inscripción. Os cursos desenvolveránse dende 1 de abril a principios de maio e as probas de acceso terán lugar a mediados de xuño. Ademais desta oferta formativa, ao longo do terceiro trimestre terán lugar os 3 últimos encontros da Aula Galega de Saxofón. Nesta ocasión contaremos con xente xa que veu outras veces e que son habituais, como Xavier Casal, Carlos Ordóñez e Roi Barros, e en abril acompañarnos unha chica, unha muller que dá clase no Conservatorio Profesional do Ejido, que estudiou precisamente con Xavier Casal ao mesmo tempo en que Xavier estaba en Bordeos, coincideu ela tamén, e vai ser a profe do encontro de abril. E despois para maio, para rematar este curso, pois estará de novo o pianista Takahiro Mita, que é o pianista traballa no Conservatorio Superior de Música de Aragón e é especialista no repertorio do saxofón, que iso é importante, suele ser un repertorio que non é fácil para os pianistas, entonces solemos contactar con pianistas que se traballaron con estes instrumentistas. O primeiro previsto para esta fin de semana a cargo de Xavier Casal e Carlos Ordóñez coincidirá co Seminario de Música Antiga. Visitar a Illa de Arousa sempre é un bo plan. Esta mañá un grupo de invidentes participou nunha experiencia que lle permitiu descubrir a conserveira de Godai a través dos sentidos. Mediante o tacto o oído conseguiron mergullarse no patrimonio, na historia do municipio insular. O encargado de guiar este percorrido a través dos sentidos foi o alumnado de turismo do Carlos Oroza de Pontevedra.
Este cartel perdeu todo o seu significado nesta xornada na que tocar, ulir ou escoitar son parte fundamental da experiencia. Un grupo de membros da ONCE achegáronse hoxe ata a illa para coñecer o patrimonio e a historia da conserveira Godai. Foron guiados a través dos sentidos por alumnado de turismo do Carlos Oroza de Pontevedra. Pensamos que ya que no pueden ver, que tendríamos que usar los otros sentidos para que así puedan, identificar las cosas, sentirlas, tocarlas y olerlas. Y pensando a medida que vamos haciendo nuestros discursos para poder contarles lo que íbamos a decirles, relacionamos distintos objetos con esas cosas que íbamos diciendo, como por ejemplo la adorna que tengo aquí, que se la dimos a tocar para la explicación que hicimos de cuando traían el pescado, en estas adornas tradicionales. Unha experiencia que permitiu a este grupo coñecer dun xeito diferente a illa e a súa historia mariñeira. Para nós é unha maravilla porque eu teño estado aquí na illa e desconocía totalmente isto. E gracias a estes rapaces os estudios deles, pois estamos comprendendo o que foi a illa, o que tuvo nestas fábricas e todo isto que nos están explicando. A sensación é volver moitos anos atrás, tocando as latas, sentar onde se sentaban, traballar como traballaban descalzas prácticamente, e a sensación é maravillosa. Para que esta experiencia fose completa para este grupo da ONCE, o alumnado leva tempo traballando na proposta. No Carlos Oroza hai anos que organizan este tipo de actividades, pero é a primeira vez que a fan na Arousa. Unha práctica de fin de curso ás portas xa de converterse en guías oficiais de Galicia. Sí que houbo os típicos nervios, emoción, pero tratamos de facer sobre todo que fose un rato agradable. Isto é unha práctica máis, non é un resultado, e queríamos introducir todos os sentidos, disfrutar. E creo que se está producindo, que houvese música, que houvese o olfato, que houvese tamén o son da caracola, que podestes escoitar antes. O grupo tamén foi recibido en Godai por membros do goberno local que celebran esta proposta que lles permite divulgar entre todos os públicos o patrimonio e a historia insular. Para nós, pois é un punto a favor, porque é unha nova visita guiada, diferente ás que estábamos facendo, e vense a unir un pouco máis as visitas guiadas que estamos realizando dentro da conserva como exterior, e tamén posta en valor cultural e patrimonialmente do que son as fábricas de conserva hoxe en día. A actividade rematou botando man do sentido do gusto cunha degustación de produtos do mar elaborados polo alumnado do ciclo de restauración do Carlos Oroza. Pois así, descubrindo a Illa de Arousa a través dos sentidos, poñemos hoxe o punto final ás novas do día, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado aquí en Canal Rías Baixas, o programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.